para os pulpos, digamos, e tamén moito xogo moi relacionado coa zona de Cesantes e Redondela. Seguro que moitos que están aquí son de cerca, aquí hai moitas mesas, moitas mesas máis por xogo. Pero bueno, unha vez parados do mar, volvo a traer cara a illa e a continuar un pouco a historia. Foi reutilizado nese período de campo de concentración. No campo faláballes desde 6.000 presos que pasaron pola illa, e nos momentos de maior ateigamento había aquí 2.000 presos. Para que se faga unha idea, nese edificio chegaron a vivir 600. Algúns de vostedes que visitaron as salas, eran 4 salas, nas que había unhas 80 persoas por sala. Postas, tamén hai unha construcción da época do Lazareto, seguimos neste Lazareto limpo, pero bueno, foi utilizado como enfermería para calquer necesidade que tivesen a pasarse que aquí estaba neses momentos de espera desas cuarentenas. Foi reutilizado unha vez máis no campo de concentración, tamén co mesmo uso de enfermería. Ali, un pouco máis ali, onde lles dicía que están os aseos, era unha pequena central eléctrica que tamén é desa época do Lazareto, utilizada ao principio, xa que logo, aos poucos anos, chegouse ao tendido eléctrico dende a zona de Redondela. Esculturas contemporáneas que se decidiron poñer aquí. E un pouco, estamos agora no que conocemos como a Praza dos Trovadores do Mar de Vigo. O bueno, antes falaba de esos trovadores e ali están representados Mendiño, Martín Codas, o Iván de Cangas. Un pouco, mirando cara arriba, non me pode negar que este é sin dúbida un sitio inspirador para todas estas cantigas. Pero venga, Pancada de Belén. Pancada de Belén. Pero que de todo. Yo fui a la democracia. Na máis pequena das dúas, en San Antonio, acabamos de pasar pola ponte feita por Alejo Menéndez, que é desta época do Lazareto, realmente unha construcción racionalista moi potente para ser de mediados do século XIX. E bueno, poderían ver que ten 4 pilares. Nas épocas de epidemias reais, cando este Lazareto tiña que estar incomunicado, pois ali habería dous portóns de madeira e mediante un sistema de poleas e pequenas canceliñas, pois pasarían todo o necesario dunha illa a outra sen que houvese contacto, para que non houvese contagio, tanto víveres, equipamento sanitario e demais. Non sempre estaba pechada, por suposto, non sempre foi un momento no que había enfermos, e como lles comentei tamén antes, os últimos momentos do Lazareto foi unha zona, digamos, de esparcimento ou de descanso de moita xente que viña tamén cara a Vigo. Pero sí que cando había esas epidemias, pensemos que estamos agora na illa dos realmente enfermos, estaban pechadas para que non houvese ningún tipo de relación entre a outra illa con esta. Comentábame alguén sobre unidades de Palocoide da Geografía. A pesar de que esta illa é pequena, estaría toda enreixada, conserva, por suposto, para que faga unha idea do movimento que aquí houve milleiros de barcos que aquí tiveron que atracar. Temos tres peirados de chegada de barcos, un que está ali, que é o chamado peirado axudando aos enfermos, e máis alá, na última parada, poderemos ver o terceiro dos peirados, que é o chamado peirado do Cagarrón. Ainda quedan restos de letrinas, xa que, bueno, era utilizado para tirar por ali todos os residuos sobrantes que non necesitaban ni nos barcos ni no hospital. O hospital dese Lazareto que estuvo aquí entre 1842 e 1927. Habería tamén unha edificación ao lado, máis pequena, na que estaría o personal médico que non podía marchar nesas épocas nas que había enfermos aquí, nunca podía marchar cara a outra. Institucións en madeira nas que se meterían todo o que eran equipaxes, maletas, para pasar un período de descontaminación, de posibles virus, miasmas, que se chamaban, que pudesen traer consigo. Tan só nos queda unha das paradas para ver o resto da illa, na zona máis ao norte, así que imos a ir cara ali camiñando e xa vemos o resto e rematamos.
comentaba, estábamos na zona máis ao norte para ver un pouco que nos restaba por ollar dende a outra parada. O edificio que lles comentei, no que hoxe está o centro de interpretación, que despois poderán visitar, a entrada é polo outro lado, non é este originario do Lazareto, senón que foi posterior, é utilizado na época do campo de concentración. Aquí estaba hospedado o grosso da guarnición militar que vixiaba os presos que estaban aquí. Aquí teñen algunhas dos eucaliptos máis lonxevos da illa e por ali poderán ver outros. Tamén, iso, relacionando un pouco unha vez máis o tema do eucalipto coa mellora nesa cura dos enfermos. E as miñas costas está un pequeno cemiterio. Este cemiterio é de época do Lazareto, do centro hospitalario que estivo aquí. Cando eses 83 mortos dos que lles falei, cando morrían, case todos foron enterrados neste pequeno cemiterio. Hai un osario tamén aquí á esquerda que despois o poderán tamén ver. E tamén estamos aquí porque é aquí onde temos documentado o único fusilamento durante o campo de concentración dentro da illa. Aquí foron fusilados 6 persoas. Alguén tamén de vostedes preguntoume sobre os mortos da illa, ademais nós podemos falar deste que está documentado. Tamén escoitarían seguro moitos de vostedes falar dos famosos paseos. O medo e a incertidume de moitos dos presos chegaba sobre todo polas noites, cando embarcacións viñan dende a costa levándose unha serie de presos, que realmente, lles dicía isto polo que me preguntaba, os mortos realmente apareceron nos fusilamentos que había sobre todo nos paredóns, nas zonas cercanas ou incluso nas cunetas. Aquí realmente non podemos decir con documentación que houvese máis mortes. Un pouco tamén no ano 2006 erixese este monolito, un pouco en esa lembranza de toda esta xente que estivo aquí loitando pola democracia e polas liberdades. Despois poderán ver aquí á esquerda tamén, un pouquiño máis aquí atrás, un pequeno miradoiro, que tamén é da época da rehabilitación de César Portela, dende a que se pode ver a chamada Pena Branca, é unha pequena rocha que hai aquí, e esa Pena Branca, xunto coas dúas illas que acabamos de visitar, e a illa das Corbeiras que temos ao fondo, constitúen o que se chama o arquipélago de San Simón, que por suposto ven de interese cultural dende o ano 99, e tamén é unha zona de especial protección dos valores naturais, así como un lugar de interese comunitario dentro da rede Natura 2000. Pola miña parte, pouco máis, decirlles que espero que neste percorrido que me aguantaron pois haxan un pouco ollado ou percatado esa idea de que a illa conseguiu esa función de illamento que buscou. En primeiro lugar foi ese illamento que buscaban os gregos nesa época medieval, por suposto o illamento obligado que tiveron que pasar aquí os enfermos do Lazareto, e por suposto o illamento nunca desexado de todos eses presos que pasaron esos 7 anos no campo de concentración. Son dúas illas pequenas, pero ben é certo que están cargadas de historias, en moitas ocasións amargas, pero creemos que deben ser coñecidas, que vostedes as coñecen, as leven consigo, non se esquezan delas, e que por iso queden na memoria de todos. Así que desfruten o que queda da illa, e pola miña parte, moitas gracias, e non se olviden do barco.